Preocupación en Boiro tras un novo atraco con arma branca no centro da vila. O propietario dun establecemento de Xeados e Lambetadas foi ameazado cunha navalla cando estaba a piques de pechar o negocio. Os feitos producíronse arredor das 9:30 da noite deste luns, na rúa Peonil de Boiro. Un home entrou na xeadería Caprichos e, tras simular unha compra, ameazou ao propietario cunha navalla para roubar o diñeiro da caixa. O afectado, coñecido como Chico, explica que todo aconteceu en cuestión de segundos. Ao baixar a cabeza para contar unhas moedas, o atracador xa estaba enriba del apuntándolle coa arma branca á altura do peito. Mais ou menos sobre as 9:30 da noite do luns, este tiña os estores baixos, a punto de cerrar, acaba de sair un viaxante que veu tarde, entrou un chico, sí, que non era que sea habitual, pero sí conozco de vir á tienda, foi hacia risos hacia a neveira, colleu unha bebida, deixoume encima do mostrador, e deixoume unhas monedas para que contara. Bueno, a inercia de cando contas así para baixo, non esperas nada, e noto unha presencia detrás, dou unha volta e puxo-me a navalla a esta altura. Eu din 2 pasos hacia atrás, abrinlle a caixa e dixe, colle o que tiñas que collar. O ladrón levou alrededor de 100 euros en efectivo e fuxiu do lugar. O comerciante presentou denuncia ante a Garda Civil, a que achegou unha descripción detallada do sospeitoso ao que di coñecer de vista. El colleu uns cantos billetes, saleu para fora, eu collei un ferriño que tiñei que cando baixo a verja, salín para fora, xa non o vin, pero eu dirigime por si a miña veciña fruteira, que somos ela máis eu os que cerramos sempre máis tarde, pois tiña a verxa baixa e dixen, chama a policía que me acaban de atracar. Coñezo de vista de vir á tienda a comprar, pero non a coñezo como un cliente habitual. Este caso súmase a outro roubo con intimidación rexistrado recentemente tamén en Boiro, cun modus operandi moi parecido, así como unha vaga de pequenos roubos e atracos que nas últimas semanas afectaron a outros concellos da comarca como Ribeira, A Pobra ou Rianxo. Xa son moitos anos nesto, é a primeira vez que me pasa, é a subida da adrenalina dese momento. E sí, vamos ver, estamos en inverno, as calles están máis oscuras e tal, 9:30 da noite, non creo que as horas de facer ese tipo de un atraco a esas horas, pero están as calles moi oscuras por o tempo que estamos tendo e creo que aproveitaron esa ocasión. As forzas de seguridade manteñen a alerta ante o aumento deste tipo de delitos, moitos deles cometidos por delincuentes reincidentes.